imos contar un conto titulado O asubío do avó. Sabedes o que é un asubío? No. Queredes escoitalo? Sí. Pois volved a abrir as orellas e atendede. O meu avó era o mellor avó do mundo. Levaba máis cachapernas, facía un pincha carneiro, contábame contos. Con el, todo era ledicia. O meu avó tiña o mellor asubío do mundo. Con el facía música e tamén asubío para chamar ao carro, para traer os paxaros, para tornar as vacas. O avó levaba música dentro. Por iso, o seu asubío era o mellor asubío da aldea. Un día o avó adormeceu e cando despertou marcharon o asubío. E o asubío non marchara só, levara con él música, alegría, contos. Dende ese día o avó andaba preocupado e triste e falaba que se ia buscar. Vou buscar o meu asubío. Primeiro mirou por cerca, buscou nos paños da alacena, no armario, debaixo da cama, no garaxe, no paseo do can. Despois quixo ir máis lonxe, pero a avó tiña medo que se perdese, ou que non pudese volver, e dicía: Deixa oír, para que o quero, non che fai falta ninguna. o avó calaba, pero tiña pena, porque sabía que o asubío era importante. Unha noite, un ave de plata pousouse no medio e falou. O teu asubío está do outro lado do mar, e ali agarda por ti. Nese momento, o avó sentiu pena, porque soubo que tiña que marchar, pero tamén sentiu alegría de saber que nada se perde. Despois, fixo un repaso das cousas importantes que fora pasando ao longo da súa vida. O último baile da avoa, o son dos paxaros, o cucar do buco, o estoupido das abrulas e o ladrar da perla, o cheiro da erva para ensegar e o da terra mollada, o sabor das castañas e os sabores típicos con chourizo, un pouco da calor do sol, o frescor da auga da fonte, unhas celibras que fixo un día, todas as apertas que lle dei. Recolleu un pouquiño de cada, e cando soubo que o tiña todo, ciscoume un ollo e díxome: Vou. eu entendín perfectamente e díxenlle: vai. E o avó marchou contento. El, agora, vive alén do mar, co seu asubío. Seino porque un día vi unha voz nun soño. Asubioume na orella e debuxoume un sorriso. Do seu asubío ían prohibidos os contos, música, vicia. Cando despertei, preparei os beizos e soprei. Tras! Soprei ao can, soprei aos paxaros, soprei á vaca. Pasei a mañá e a tarde soprando. E cando pasou o día, eu por fin tamén tiña un asubío. Agora, gardo cousas importantes, igual que a avó. Algúnas son lembranzas dele, os chuchos que me daba, as súas risas, as celibras, e no meu asubío tamén vou pretendo contos, música, delicia. Sabedes unha cousa? O noso avó era o mellor avó do mundo. Moi ben.